Que tal, saudos? Detido un veciño de Pontevedra como presunto autor dun roubo con violencia. Foi pillado por unha muller roubando no seu coche e esta logo acabou recibindo unha malleira. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Policía Nacional detivo en Pontevedra un home como presunto autor dun roubo con violencia. O veciño de 31 anos contaba con antecedentes policiais. Os feitos producíronse o pasado día 3 de novembro, pasadas as 5 da tarde, cando unha muller se dirixía a entrar no seu propio vehículo. Momento no que esta veciña observou a un individuo na parte traseira do coche. A muller tratou de reter o home, pero este pegouna, golpeouna de forma violenta coa porta traseira. Ademais, o detido abalanzouse sobre a víctima, tirouna no chan e comezou a agredila con golpes á altura do ventre, arrebatándolle así os obxetos que a muller levaba en riba. O lugar trasladouse de inmediato unha patrulla policial e tamén unha ambulancia para asistir a esta muller. Tras esta denuncia e posterior investigación, na xornada donte os axentes identificaron e detiveron o home que finalmente foi posto xa á disposición xudicial. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Concello cede ao Museo de Pontevedra unha parcela en Valdecorvos para a construción dun novo edificio de arqueoloxía. Anunciou esta mañá o concelleiro de Mobilidade. Trátase dunha parcela dunha hectárea de superficie que está situada na rúa Prado Novo. A cesión realizarase mediante convenio de maneira inmediata co obxectivo de axilizar ao máximo este proceso. César Mosquera adiantou esta mañá que no edificio serán guardados achados pétreos e que este contará con 3 zonas diferenciadas, unha de almacenaxe, unha destinada a oficinas e laboratorio e outra máis orientada a investigadores e investigadoras. Mosquera tamén informou de que nos orzamentos da Deputación para o exercicio 2020 xa se reservou unha partida d'1 millón de euros que podería incrementarse con remanentes. En total, o concelleiro cree que neste proxecto se van investir preto de 3,5 millóns de euros. En canto aos prazos, o edil nacionalista prevé que este edificio poida estar rematado e dotado no 2021. A Deputación de Pontevedra presentou esta mañá a súa programación de actos con motivo do 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Baixo o nome Sementando para a Igualdade, a institución provincial levará a cabo ao longo de todo o mes diferentes actividades que van percorrer todas as Rías Baixas. Entre elas, salienta o catálogo Mulleres do Silencio, a exposición Rompe Xoga en Igualdade ou o programa Ramona Sontur. 1027 mulleres asasinadas en España nos últimos 16 anos, das cales 61 eran galegas e 25 da provincia de Pontevedra. Para recordalas e para que ninguén se esqueza de que a violencia de xénero segue presente na nosa sociedade, a Deputación despregou hoxe 2 lonas actualizadas cos nomes de todas elas. Tristemente, hoxe temos que despregar 2 novas lonas, porque dende que as despregáramos fai poucos meses xa hai máis mulleres asasinadas e aí van a estar os seus nomes para recordar esta crueldade intolerable que fai que non nos podamos chamar unha sociedade democrática. Este acto estivo marcado na presentación de actividades que a Deputación de Pontevedra levará a cabo ao longo deste mes con motivo do 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Entre a programación destaca a presentación esta mesma semana do catálogo Mulleres do Silencio, así como a exposición Rompe Xoga en Igualdade, unha mostra que estivo xa presente en 13 concellos e que seguirá percorrendo as Rías Baixas. Ademais, na xornada principal, na do 25 de novembro, dará comezo a 5ª edición do programa Mulleres en Acción, Violencia Cero.
O programa xa desenvolveu 85 accións artísticas contra as violencias machistas protagonizadas por mulleres artistas en todos os concellos da provincia de Pontevedra. Conseguimos con este proxecto visibilizar a case un centenar de artistas e implicamos a milleiros de persoas, particularmente a nenas, nenos, mozas e mozos. A programación da Deputación continuará o 27 de novembro coa presentación dun grafiti colaborativo que se levará a cabo no Centro Penitenciario da Lama e que contará coa participación de Iria Fafián. E para seguir concienciando a cidadanía, a Vila García chegará en decembro Ramona Sontur. Haberá un coloquio no que se abordará a situación da muller na industria cultural baixo o nome Nunca máis sen nosoutras e tamén haberá un concerto de Ramonas e ademais outras convidadas da provincia de Pontevedra. Por último, a Deputación de Pontevedra decidiu adherirse á iniciativa En Negro contra as Violencias. Deste xeito, en total, distribuíronse outros concellos da provincia 5.000 cartéis de Espazo Libre de Violencias Machistas, 5.000 postais cos dous lemas da campaña e 5.300 dípticos co lema Contra as Violencias, Educación. A presidenta da Deputación aproveitou este acto para mandar deberes ao novo Goberno do Estado. Carmela Silva centrouse na aprobación de leis contra a prostitución e tamén na modificación do Código Penal. Aprobación de leis contra a prostitución e a trata de mulleres e tamén que se modifique o Código Penal para que cando non haxa consentimento calqueira agresión sexual se considere violación, pero tamén que as violencias verbais, as violencias psicolóxicas que padecemos as mulleres tamén estén no Código Penal. A Deputación de Pontevedra é abolicionista, porque esa é unha violencia brutal que sufren centos de miles, millóns de mulleres no planeta. A prostitución, que é unha lacra intolerable. Bueno, a presidenta provincial analizou tamén os resultados electorais do pasado domingo e mandou unha mensaxe ao presidente da Xunta de Galicia. Ademais, Carmela Silva asegurou que o preacordo de goberno era unha decisión obrigada e chamou a responsabilidade de todos os partidos políticos. A xente voltou a falar e dunha forma moi similar, por lo tanto non queda outra que escoitar a xente. A mí me parece que era obrigado, non? Que haxa un goberno xa e que finalmente se dera esa coalición, porque foi o que dixo a xente co seu voto. Falou tan alto e tan claro que non escoitar a xente sería un erro terrible. Bueno, escoito algunhas cousas e me preocupan, non? E sobre todo me preocupa moitísimo que o presidente da Xunta de Galicia salira onte con aquel ardor, non? A cuestionar que houbera un acordo para facer un goberno. Oiga, non houbo un goberno en abril porque vostedes, señores e señoras do Partido Popular, foron altamente irresponsables. Tiñanse que ter astido, igual que fixo o PSOE cando o candidato era Rajoy. Por certo, o fixemos cunha man nos ollos e apretando moi forte o corazón por unha cuestión de responsabilidade que o Partido Popular non tivo. Así que, autocrítica. A falta de recursos e tamén de persoal obriga a Canceira de Poio a interromper as súas tarefas de asistencia a cans e gatos. A directiva desta asociación pide ao Concello que aumente as súas subvencións anuais para poder facer fronte ás súas necesidades. Unha petición que foi respondida esta mañá polo concelleiro nacionalista Xosé Luis Martínez. Tras 8 anos traballando incansablemente, a Canceira de Poio vese obrigada a interromper as súas tarefas de asistencia a cans e gatos. O motivo, a falta de recursos. A directiva desta asociación leva meses pedindo ao goberno municipal un aumento na súa subvención anual. Sen embargo, ante a falta de solucións por parte do Concello, a Canceira vese obrigada a pechar as súas portas a máis animais. Onte nos reunimos con os tres conselleiros dos tres partidos políticos que gobernan neste caso, con Avante, con PSOE
e con o bloque. E nos din que non hai alternativas, que chegamos tarde, que agora mesmo non se pode facer nada. E digo, como chegamos tarde se levo desde decembro do ano pasado dicindo cuál es el problema. Non, es que non se pode. Entonces, chega un punto que tes que tomar, o sea, onte nos estábamos totalmente desconcertados no sentido, nosotros nos reuníamos para buscar unha solución, non para que se nos dera unha negativa en bloque. A directiva da Asociación de Amigos da Canceira de Pollo asegura que nos últimos meses aumentou a recollida de cans, o que lles obriga a cerar 2 postos de traballo, algo que é imposible se se ten en conta que a única persoa que traballa nesa canceira actualmente leva dende setembro sen cobrar. Decimos que necesitamos un apoio, que necesitamos outra persoa, que unha persoa, nos este ano entraron 95 cans. Y concretamente nos meses de setembro e outubro entraron 39. Entonces, unha persoa sola atendendo a unha canceira de 65 cans é inviable, necesitamos máis xente. A canceira pide ao Concello que lles aumente o importe da subvención anual para poder continuar coa súa actividade no que queda de ano e contratar unha segunda persoa no 2020. Unha petición que xa foi respondida polo Goberno municipal. Nós cada vez temos máis, digamos, máis demanda na canceira. Tamén temos o tema dos gatos, temos o tema dos cans, temos moita máis demanda e todo o que empezou con pouquinha cousa ahora se nos vai realmente das mans. O Concello de Pollo ten unhas posibilidades. Somos un concello de menos de 20.000 habitantes, temos 17.000 e algo. Entonces, nós temos que pensar e nos reuniremos e falaremos de que decisión podemos tomar en canto á canceira de pollo. Porque se é un servicio que non podemos asumir, non podemos nin quedar mal coa asociación, nin quedar mal coa xente, nós temos que dar ese servicio. E daremos dunha maneira ou doutra, pero o servicio sí que o vamos a dar. E temos que buscarlle unha solución, e neso estamos. E vamos a buscarlle unha solución. A asociación sabe que este ano non podemos colaborar e axudar en máis. Non podemos. Po ano que ven xa miraremos, pero realmente temos que buscarlle unha solución. Por onde pasa a solución? Pois pronto sabredes. Dende o Concello de Pollo deixan claro que farán todo o posible para poder axudar a esta asociación. Ademais, o goberno local nega que se vaya a privatizar o servizo. Pola súa banda, Canceira pon o foco no vindeiro 26 de novembro, data na que se celebrará o pleno municipal e na que eles estarán presentes para seguir loitando polo seu futuro. E Pontevedra volverá a converterse un ano máis na capital galega da moda, e todo grazas á celebración da 13ª edición do desfile Debut, un acto no que 20 alumnos de Esdemga exhibirán os seus traballos e polo que pasarán ademais recoñecidas figuras do deseño. Crear unha ponte entre o mundo académico e o laboral. Ese é o objetivo principal deste desfile. Debut volve a Pontevedra este ano coa súa 13ª edición para dar a coñecer o traballo de 20 deseñadores. É un ano especial, todos os anos teñen algo especial, pero este ano é un ano especial porque é a primeira ocasión na que presentamos as coleccións finais de Esdenga, do título propio en si mesmo, e ao mesmo tempo a primeira xeración de coleccións finais de egresados do mestrado. Polo tanto, bueno, pois é unha novedade e realmente estamos, a palabra non é nerviosos, pero sí excitados coa situación deste debut un pouco diferente nese senso, non? Debut 2019 arrancará o vindeiro luns 18. Durante toda a semana haberá workshops, charlas e talleres, todos eles a cargo de figuras destacadas do sector da moda. Todos os anos vamos un pouco ampliando, cambiando, transformando, pero sempre que o noso obxectivo. Ese día, os estudiantes que teñen rematados os estudios teñen esa primeira entrevista, unha vez xa rematados os seus estudios, que ás veces remata en un contrato aos 20 días, a un mes, e ás veces non tan pronto, pero dende logo, dai, ao longo dos seguintes 6 meses, sempre xurden oportunidades. Eso é a nosa intención, é facilitar ese tránsito á vida profesional e a verdade é que nese sentido estamos contentos co resultado que aporta. Co obxectivo de seguir crecendo, este ano Debut concederá un premio ao deseñador que presente a colección máis comercial. Con una beca, Gran Vía de Vigo, que otorgará 3.000 euros al estudiante que elegirá, el día del desfile, el día 21, un jurado profesional elegirá al alumno que se llevará esta beca
y lo que se premiará será la colección con mayor potencial comercial. Nos parecía una manera de generar sinergias con el alumnado y también, en cierta medida, pues acercar un poquito una colaboración por parte del centro comercial. Unha nova oportunidade que se suma ao tradicional galardón Jesús Peiró, que será entregado ás dúas mellores coleccións do desfile. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén, xa saben, nas nosas redes sociais, no Facebook e no Twitter. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis información. Pasemos a noite, adeus.